A Dirección Xeral de Saúde Pública da Consellería de Sanidade informou na súa última actualización que o número de casos activos de coronavirus en Galicia é de 12.221, deles 1.719 son da área da Coruña, 749 da de Lugo, 2.708 da de Ourense, 1.858 da de Pontevedra, 3.885 da de Vigo, 826 da de Santiago e 476 da de Ferrol. Do total de pacientes positivos, 49 están en unidades de cuidados intensivos, 243 en unidades de hospitalización e 11.929 nos seus domicilios. Pola de agora en Galicia hai un total de 186.440 persoas curadas, rexistrándose 2.699 falecementos.